Ai que manadiña delas, ai que manadiña delas, ai que manada de mozas, se fuera capitán delas. Un instrumento tan sinxelo como parece a pandeireta pode soar de moitas maneiras diferentes, case tantas como mans a toquen. E o xeito que lle dan os tocadores varía moito segundo a zona na que vivan. Na parroquia de Arcos, en Mazaricos, conservan un xeito de tocar e cantar moi deles que apenas variou no tempo. É tanta a súa riqueza musical que dentro da mesma parroquia cada aldea ten a súa propia maneira de repenicar. Manter a música tradicional pois viva a 100%, aí a temos. Consérvase, digamos que moi ben, a tradición e sobre todo estas mulleres que xa son das últimas que mamaron que eran as ruadas, as fouleadas, como se chaman aquí. O meu era bailar. As fouleadas íbamos para... Eran nas cañeiras en cima dos toxos. Eu fui a fillas. E dava muito gusto, De rapaza que tiñamos, agora non é nada mulher, pero cando eu era rapaza, cando éramos moças, tiñamos fauleadas, como lle chamábamos, bailes. Se fora dos meus 20 anos, cantaba. Son a xente que se apuntan a todo, apúntanse, bueno, a un bombardeo se fai falta. Sempre ca alegría que teñen e ca felicidade que lle dan a xente só coa maneira de tocar. Todo polo oído, porque nós outra partitura non tiñamos, né? Gústame, xa me gustou sempre, porque de nova pois non me poden a divertir como é debido, porque había que traballar, e agora pois sí, mente que podo vou. Por que non ves para adentro, por que non ves para adentro, o non te da confianza, o non te que quere dentro, o non te que quere dentro, ai la la la. Hola, buenos días. Os 10 anos fun a aprender a coser. Pois antes se queríamos ter un pezo cando éramos mozas, pois tiñamos que ir. Por unha peceta íbamos a mandar ali todo o día, pero tamén era mantido, non? Pois iba polas casas a donde me chamaban, coa máquina de cabeza, e cando chovía ainda tiña que levar paraguas ou un pano dos ombros para me tapar. E depois se cadra o sábado a máis o domingo. E os outros días, pois había que ir ás coviñas, a plantar pinos, a forestal. E íbamos a traballar. A min ensinaron-me a amendar. Contrataron-me por 2 anos para aprender. E dixo, non, eu com a máquina e a cabeça non ando. E empezaron-me a chamar pelas casas e eu non vou. Vai, mulher, vai, non vou, non. Eu colho e marcho para o Pedrajal, plantar pinos. Eu fui para o Pedrajal plantar pinos às covinhas. Isto foi no ano 62, 63, e hasta 64, que durou a plantación esta do patrimonio forestal do Estado, que se chamaba daqueles tempos. Pois, para moita xente foi salir e poder comprar uns zapatos. Para moita xente o idei foi poder comprar uns zapatos que se non andábase con socos sempre. E dixen, bueno, pois eu vou cando as outras do lugar, cando as veciñas, que era maior que a min, a Francisca, outras compañeiras máis, eu vou cando elas a plantar pinos ao Pedral. Pero, meu fillo, vou eu que vou aquí na casa. Só na casa, onde non faltei eu tampouco. E fun con 13 anos, menos mal que a miña veciña tiñen moita paciencia comigo que non me daba levantado da cama, porque salíamos ás 5 da mañán. E levábamos as pandeiretas e deixábamos escondidas así dentro dun prado. E cando viñamos, collíamolas, e ali os que sabían tocar ben, pois a tocar e a cantar, e os outros todos a bailar. Iso é que viñamos de traballar,
Pero nós tiñamos aquela ilusión e xuntámonos. Incluso collían mozo de afectivo, que moitas casáronse cos mozos que collían ali. E pasámoslo, daquela pasámoslo moi ben. E logo parábamos no camiño e a miña vai da festa e todos mollados. E cos socos cheos de terra, porque non había botas de goma daquela ainda por aquí. Non se conocían as botas de goma. E cando viñamos do monte, puñámonos aí en cima dunha parede e cantareas unhas ás outras, bueno, a ver que era o que máis podía. E dicíamos nós, ai, pois ganamos nós. Dicíamoslo nós, non sabíamos se ganábamos nem se non, pero... E viña a cantar unhas ás outras, botar cantareas unhas ás outras. Pero cantareas, non dicir... E así se pasaba a vida. Adiós, ramita de oliva, mucho trabajo me cuesta darte la despedida. Ay, la, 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 la. Esta é a nosa casa. Aquí foi onde eu acabei de criar os meus fillos. 8. E teños todos. Netos 7. E bisnetos 2. E a maior está en Venezuela. Hai 28 anos fixos o 5 de fevereiro que marchou. E estou esperando, é o deseo máis grande que teño. Agora é o deseo máis grande, nin quero ser máis rica, nin quero ser máis pobre. Pero quería ver a miña filla antes de morrer. É o deseo máis grande que teño. Agora podemos nos ver por internet para falar con ela, máis que a neta. É assim. Costa moi ben. Para o tempo que ten, costa moi ben, non? Cando a comprei, tiña 11 anos. E teño 72, así que mira. Se era de segunda man. E depois calcetar. Non ves? E vamos lle dando alga a todo. E como é a labranza, é máis como o resto, porque pasamos moitos traballos. Pero os traballos tamén ensinan a defenderse na vida, Que se todo é bo, non aprendes a defenderte. E así, pois hai que pasalo bo, é máis lo malo. Eu antes de casar tive un rapaz. Este home que teño xa andaba xa antes sempre atrás de min. Eu sempre apartei. Tiñamos rabondos e sempre apartei. Pero depois tive un rapaz e casei casándome, que era o que había antiguamente de casaren a xente. Pasei moitos traballos para criar os fillos. Moitos. Os traballinhos que pasei eu, deixaba os rapacinhos, eran pequenos, deixaba así encerrados como quen di na habitación. Eu ia para sachar, e viña de sachar, e nacendo todos na casa. Eu ainda non tiña para comprar 1 quilo de azúcar para lle dar unha viña. Fui moito, pero bueno. E se isto vai andando, mas vai se tecendo. E así se fai a vida. O sombreiro cósese sempre para trás, non para diante. Leva a puntada doble. Este se encurvalhe polo a cabeza, é unha chaqueta polos ombros, ainda non te molha, que aguantan moita chuvia. Tanto aguantan o sol como aguantan a chuvia tamén. Colhe esa palha, a máis delgadinha, para facer aqui o cu. Que este é o cu. Com esta trencinha assim miúda. E depois faz outra trença, que é esta, para fazer a copa. E depois a outra é a ala. A trença tece-se, assim se vai a trença. Vai-se empatando unha na outra, acaba-se unha, e hai que empatá-la a outra. E depois os anacos que quedan, com a tixeira, corta-se-lhe esta assim, que é onde se empatan as palhas. Ela se vem pelada. Esta é a da copa. Depois está com um martelinho, mas a salva bem amassada, para que a trença esteja boa de... Isto vai-se cocendo, mas vai-se-lhe
facendo xeito, porque senón encunca ou para riba ou para baixo. E máis leva o tempo, que non é dicir empeza agora e á noite xa teño isto feito. Os sonequiños, unha horiña que teñas libre, pois colía e puñas a facelo, ou se ibas antes cas vacas e tamén te puñas a facelo. Quizáis en Arcos conservan tamén as maneiras antigas de tocar porque esta zona nunca estivo ben comunicada. Esa foi unha das dificultades de vivir nesta paisaxe maravillosa de aldeas tranquilas, rodeadas de montes entre os que manda o Pedrejal, como eles chaman o Pindo, que o separa do mar. Ese a paisaxe lle o puxo complicado, tamén a parte da historia que lles tocou vivir. Todos tiveron que traballar moitísimo para sacar adiante a familia, pero non por iso deixaron de buscar ocasións para divertirse coa música e o baile. Esta xente todas tocaba pandeireta, uns no lado, outros no outro, e fixemos un pouquiño por xuntalas e aprenderemos delas, non? A idea que eu tiña, ou que tiñamos nun principio, era que se nos xuntara algunha xente nova e que collera a maneira de tocar desta xente, para que non se perdera. Non é fácil que se dean as circunstancias para que se xunte xente de 60 e pico anos que teña ansia de recordar o que viviron, de seguir aprendendo sempre sobre o tradicional, con un humor e con unha ansia e unha motivación increíble, difícil de, xa che digo, moi difícil de topar. Arcos é unha parroquia que ten moita zona na alrededor de boas cantoras e boas tocadoras. Ademais tiveron o bo criterio de preguntar e enterarse das súas maiores de como era o xeito antigo de tocar e de cantar. As máis novas das tocadoras de Arcos fíxense moitísimo nas pezas que tocan as maiores. Aprenden delas cantareas e xeitos de interpretar. Porque entre Benjamina e as irmás do Cantariño, Dominga e Manuela, xa hai diferencias. Tantas que case non son capaces de tocar xuntas unha jota. E iso só por vivir a un lado ou a outro do río de Arcos. As máis novas téñenas como mestras absolutas, as depositarias do xeito de tocar tradicional desta parroquia. Non hai máis que ver con que reverencia as miran e o cariño co que tentan seguilas coa pandeireta. Así vuela el pez al viento.
E pasábamoslo moi ben nas follas, cando se recollía o millo, cantarés dun lado, cantarés do outro, ou se iban ao moinho, ou íbamos ás... Cando a xente viña de cortar a lomada no monte, que non sei como lhe chaman, para o estro das cuadras, unhas dun lado e outras do outro, unhas un lado do río e outras ao outro. Cantarés, unhas ás outras, e pasábamoslo un montón, porque era así ao ser noite. Era a maneira de vida que había aquí antes. O mozo rompía nas pandeiretas ás veces, porque ao mellor querían estar con a moza e non estaba. Entón pasaban unha navallada para que non se fixera a fauleada. E xa romperon a pandeireta, pois iban e xa sabía carralar por o cubo outra vez. Pois é. A pandeireta era de coiro de ovelha, e de onte comeu ervas, hoxe se toca carrabeia. Si, o meu era bailar. A fauleada, si, íbamos para... Eran nas cañeiras en cima dos toxos. Era en cima dos toxos na cañeira. Eu tocar non tocaba, que eu tocar nunca se me dou. Pero bailar era o meu. Pero depois de que tive no rapaz, nem bailar nem tocar. As festas non se iba, salir non se salía. E ali estávamos. Non é... Íbamos, punhamos un candelinho de rás no furado dunha parede. E tocava na pandeireta e xa salíamos todas. E toca a pandeireta. Pô, era rapaza. E era o que se facía daquela, íbamos, había, ai, reiteiro, íbamos ao reiteiro, íbamos ao reiteiro, a arruar. Eu era a única arruando. Non é por malabar, pero eu botava-se-lhe unha rua e outros contestavam-se tamén con outra rua. E van, e van que se arruan ali e se iban. Eran as señas que tiñamos. Era o que había, daquela era o que había. Eu mesmo, cando se punha no linho, trabalhar o linho para delar uns para os outros, que ajudávamos uns aos outros. Também o mesmo a cantar, botar cantareias uns aos outros, a cantar e a arruar, e era como se passava. O linho se arrancava-se na leira, botava-se na leira, arrancava-se, e depois um couso como este de repalo, esse que tem os dentes, fazia-se-lhe assim, que estava-se-lhe a semente. Ali o semente se quedava tudo ali no montón. E punha-se mandinhos. E levava-se ao rio. E no rio, tapava-se bem tapado, estava ali 9 dias no rio. E depois malhava-se ou com paus, ou quem tinha muito com as ervas. E depois, se que estava bem, se que se bem malhado, colhia-se assim as manchadinhas. E era a maneira de espadelá-lo aqui. Dava-se-lhe aqui assim com a caspadela, deixava-lhe as palhas todas para o chão, caíam as palhas todas para baixo. Depois, assim que estava afiado, cocia-se numa pota, botava-se-lhe borralha, cocia-se bem cocido, depois lavava-se, depois tendia-se a clareu, e agora a roca, e depois para afiar, faz-se-lhe assim. O linho não é como a lã, o linho é que molhá-lo. Eu lá não se me dava. O linho, sim. Fia minha fiandeira. Põe a roca na cintura, saca-me de preguiceira. Eu fazia assim, canzoncilhos. Temos feito eu com minha ama aqui. Eu fazia canzoncilhos. Não se molha, não é. Fazia barreiras para as moças. Da cinta para arriba botavam-lhe de lenço. E da cinta para baixo era de estopa. Eu nasci em Xi'an. Eu sei fiar o linho, mas não sei fiar a lã. Eu vim de aprender também a fiar. A lã se estiver recardada. Estava a saber, pero assim... Espera, ainda vai à direita. Aprenderia de 20 anos, ou de 19. No inverno. Sim, no inverno. Ao melhor diziam uns que tinham muitas ovelhas que iam fazer as mantas e não tinha quem lhe fiasse. As velhas iam para as casas fiar. As velhas novas, moças novas também, fiavam na casa onde havia a filha. Então chamavam um reiteirinho. Ou um acordeão, que eram regalia, e depois as pandeiretas. E botávamos à noite, davam-lhe uma copa de anis. E a cantar e a fiar. Ela foi mais que mim. Eu fui uma fias. E dava muito gusto, Dominga e Manuela lembran cun sorriso como eran aquelas fías nas que botaban a noite facendo bromas, cantando e bailando.
as fías e as fouleadas, a única diversión que había aparte de algún día solto de festa. Daquela, a diversión e o traballo ían da man, e menos mal que buscaban o xeito de pasalo ben, porque os traballos comezaron para elas cando aínda eran nenas ben pequeniñas. E iba con vacas, e levaban os capelos. Manuela aprendeu a facer estes capelos de xunco cando tiña 12 anos, e tanto ela como Dominga din que tapaban da chuvia mellor que calquera paraugas. A necesidade fixo que aprenderan un pouco de todo, e a Manuela, aos seus 88 anos, aínda lle gusta practicar de vez en cando os seus saberes para non esquecelos, para estudiar, como di ela. E saberes ten moitísimos, porque xa vistes como tece os xuncos e como fiaba a lán, pero é que o que esta muller non saiba facer é que aínda non está inventado. Claro, a necesidade obliga tamén, porque eu non tinha que me fixese. Porque afinal meu pai morreu de 60 anos, morreu novo. Depois meus irmãos marcharam para Buenos Aires. Eu quedei ao cargo. E eu punha-me a governar, eu governava. Eu botava-lhe as estruturas aos carros. Eu punha-lhe a latas aos ratos. Eu fazia de tudo. E ainda fiz um pau de uns socos. Eu fazia cestos, eu palheiros, eu repilhava, eu fazia de tudo. E mentres Manuela traballaba arreo en Cabanude, Dominga andivo por Venezuela, e servindo na Coruña, en Córdoba e en Santiago. Hoxe, preto dos 90 anos, aínda non teñen acougo. Se impresiona velas agora, imaginade a enerxía que terían de novas. A traballar. Cando as pandereteiras de Arcos decidiron xuntarse para tocar, recurriron ás maiores para que as guiasen. E ben seguro que, ademais das cantigas, Manuela e Dominga lles transmitiron a alegría e a forza que lle poñen a todo o que fan. Ele bailar, bailan ben, parecen cabritos novos, alrededor do Alcacén. Puntas carrodilla, no nos tires a fe, que me muevo zapatilla, que rompe la zapatilla. Ay, la, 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 la. Eu non tocaba a pandeireta, nunca toquei a pandeireta hasta a hora que fui dos carnavales. Eu, como os iba a vestir ali á curra, pois depois meterme naquela, pois tens que vir, eu cuñei na pandeireta agora, que eu antes non, de rapaza, via como tocaban ali nas foliadas, pero tampouco non facía moito caso, non? Era tradicional aquí en anos desde tempos de meus avós, meus pais, facer un antroido que era típico da zona onde facía alusión á invasión dos franceses. Levaban este tipo de sombreiros que levaban os típicos panos que son daqui da zona, estos son recuperados, cruzados. Aquí o típico general, sobre todo na parroquia de Arcos, iba sempre a pé, non? Iban diante dos guardias civis, abrindo paso, un barredoiro, que era o que se encargaba de limpar a plaza, de sacar para que a xente bailara. Detrás deso, iba o que representaría o pobo. Unha representación de todos os oficios que hai na zona. Rabechadores, cereiros, cura, todo. Limpiabotas. O grupo dos vellos toque e baila tamén
facéndolle burla aos outros tocadores que van diante, non? Que sería un pouquiño a mofa dos outros, donde se pasa ben, vai o da sorte do paxaro, vai fotógrafo. Normalmente todo eran homes, simulando mulleres e todo, e as espadas que levaban o exército eran estas. A diferencia da que levaba o general, que era esta, que cos movimentos da espada era o que daba paso aos tocadores, cantadores e os bailadores, non? A última vez que se fixo Entroido en Arcos foi no 1963. No 93 recuperárono, pero polo traballo que dá organizalo e a participación veciñal que require, non conseguiron mantelo moitos anos. De todos os xeitos, iso serviu para xuntar de novo a algúns ao redor da música das pandeiretas e para renovar as ansias de recuperar todas as tradicións que tiñan na parroquia. As fouleadas, as regueifas, os aguinaldos de Reis e Nadal e o Entroido. Festas coas que disfrutaron moitísimo cando eran mozos e nenos. Eu fun varias veces de carnaval. Cando tiña 10 anos ou así, xa fun de serra, cantando de serra. Polas aldeas. E botábamos de cantareas aos entroideiros que eran da outra parroquia. E pasábamoslo ben así. Agora mesmo tiñamos ganas de facelo, non temos xente, empezanos faltando cantadores e bailadores, agora, bueno, meteremos mulleres, cantadores e bailadoras temos e faltanos, pois, eso, xente para sacalo para adiante. O que lles faría falta para sacar adiante o Entroido ou calquera outra cousa é ter un puñadiño de persoas como José, un home convencido da riqueza cultural de Arcos. As castañolas que está facendo son as que antes se tocaban no Entroido, e el lembra ver a seu avó facer calquera ritmo con elas. José é un dos principais responsables de que hoxe se xunten todos para tocar. E o mesmo que se preocupa da cultura, tamén está moi concienciado coa conservación da paisaxe que teñen en Arcos. Unha natureza que pouco ten que ver ca que vía desde a casa cando era rapaz, por mor da explotación enerxética da zona, que agora está sementada de xeradores eólicos, e na que os ríos hai moito tempo que cambiaron a súa fisionomía pola construción dos encoros. Non sei se nos douxe algún beneficio, penso que non, pero a xente que diga que sí, non sei. Para a industria traería, para nós, desde logo non. Eu non quedei contento. Non quedei contento porque os cartos que nos deron, cando te conta que sin eles, a máis no paisaje que había, entendes? A aldea aquela é Xianca, onde eu nací, é onde vivo. Este río era todo aguas bravas. Era todo de pequena cascada en pequena cascada. A mellor cada 50 metros, cada 100 metros había unha cascada de 3 metros, de 1 metro, de 4 metros, pero non había nada, era todo en peña limpa, todo agua cristalina, en pura peña, non había un arbusto metido na agua, non había nada. Eu era un gran pescador de troitas a coxerillas, neste tramo. Desde que fixeron un balse no 81, casi me sacaron a ganas de volver ás troitas, porque me dá pena pensar o que dou aí debaixo. Aínda que bote de menos os tempos nos que había troitas en cada regato, José segue buscando recantos para disfrutar da pesca. Do mesmo xeito que sente morriña dos tempos de rapaz nos que non sacaba o ollo dos mozos que se divertían ao son dunha pandeireta e procura que non se perda a memoria daquilo, aprendendo todo o posible dos que aínda saben como era. Como a señora María, que con 90 anos cumpridos ten unha memoria fantástica. Si me consolaba, el pino como era verde, ay, al verme llorar lloraba, al verme lloraba, arriba un pontino verde. É como tocaron aquí sempre así. Eu non toquei outra cousa, sempre así. Xa de rapaza. De rapaza que tiñamos, agora non é nada mulher, pero cando eu era rapaza, cando éramos moços, tiñamos fauleadas, como lle chamábamos, bailes. Así íbamos sempre aos sábados e aos domingos. Os sábados ainda non, dependendo que for o día santos, pero aos domingos sempre. E íbamos tocar a pandeireta e aprendemos a contar e a bailar e todo. Pasa por mí, no me fala, que estás agoniado, tanto me da que me fales, como que pases calado, como que pases calado, ay la la la, ay la la la, ay la la la. Eu non vou,
Faz assim o rio. Assim com o sacho, bota a terra para ali. E isto chama-se rabiar. E agora isto chama-se gestionar. Botar isto assim para o rio. Assim todo. Assim para o rio. Vezes? Bueno, vou pôr a lechuga. Pero antes de eu pôr, tenho que ensiná-lo a naco. Assim como ensino, nós chamamos de ensinar. Pero em algum lugar chamam de restrilhar. Agora faz o rio. Faz assim o rio. Agora já põe por aqui a lechuga. É logo. Pois os antes andavam sempre com o satinho, sempre. Agora para que vai mais direitinha. Eles soube-se assim. Para que ela esteja mais direitinha, para que prenda mais pronto. Assim fazia a chintinha de antes. Arados não havia. Tudo era com o sacho. Ela. Já está. Havia cabeceiras, assim como aqui. Assim, hórreos. Então, ali era onde se reunia a mocidade toda a tocar a pandeireta. E depois vinham os homens dos moços a bailarem, a remudar, porque antes, agora nunca, agora se baila, cada um sabe o seu, é bem. Pero antes vinha e dizia-te o moço. Dizia-te o moço se ti estava bailando com outra. Permite-me. Era lá bailar com outra. Que não gostara, bailávamos mesmo, porque não valia a pena meter-se em lío, porque se não iam a bailar, peleavam-se. Ai, peleavam, mas é verdade. Antes, quando havia as foliadas, aí não havia reiteiros, não havia romarias. Então, fazíamos a foliada todos os domingos. Cada aldeia tem o seu toque diferente. Porque essa senhora Benjamina, que é a irmã de minha sogra, foi casada para aí. E ela já tocava aqui. Que eram muitas moças aqui no lugar, eram umas 14 moças. Depois vinham os moços de fora aqui à foliada. E ela já aprendeu de... Essa é um toque já de outra maneira. Queria deixar no chão, já tocava. Já tocava de rapaz. Porque estava nas outras no baile, todos os domingos eu. Ela tocava com a pandeireta, eu tocava com a mão e outra. E assim fui aprendendo. Se havia luna era na canheira, se era branco. E se era no inverno, chovia numa corta, num coberto, num soleiro, nada. Com um candelinho de raça. Até feito não era de pedra, quando era no branco, não era de cisco. E onde era na canheira. Ali na canheira grande. A tia Abondo, com a luna, a minha madre, ali era muito bonito. Homem, porque não havia luz, não havia luz. Era tudo escuro, a vendo luna, cantava a luna. Esta é a jota suelta, chama-se unha ribeirana. Vemos que a jota solamente ten cantarea, non ten volta. Son cantareas, é dicir, coplas con 3 versos, o cal pois, é un risco, digámoslo así, arcaizante e moi interesante, que solamente se dá aquí en outros moi poquinhos sitios. O toque co que dan a volta é un toque de pandeireta moi curioso. Taca, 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 tan, taca, tan, taca, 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 tan, taca, tan. É un toque ternario bastante raro no que o resto de Galicia, ainda que si se dá en outras zonas da península. E, polo demais, pois, conservan ben o que son todos os ritmos bailables, a jota punteada. Por certo, a jota tamén chaman ribeirana, en Xián, que tamén é outro dato curioso. E logo os agarrados, paso doble, que chaman tamén abanico,
o valse, a danza e a rumba, ou seja, que sabemos que ten unha diversidade de bailes importante. E logo a nivel musical son un montón de tons, un montón inconmensurable de cantareas, cantares de cego, cantares de reis, desde o punto de vista do musicolóxico, digámoslo así, é unha parroquia, vamos, das que se contan cos dedos dunha man. A señora Dominga porque estuve en Venezuela, corriuche medio mundo e andou por Compostela. Ela andou por Compostela, estuvo en Portosín e tamén pareceme que estuvo no lugar de Marín. Ela estuvoche por todo, Manuela en Cabanude, ten un novio no Brasil que Dios lle dé a saúde. Desde aqueles anos das fouleadas dos domingos nas que toda a rapazada de Arcos aprendía a vivir, dos tempos das fiadas, do Nadal con aguinaldos, dos entroidos que duraban un mes e das bodas con regueifa, as cousas cambiaron moitísimo. Pero o que non cambiou foi o ánimo de divertirse á menor ocasión. Xa vedes o ben que o están pasando nesta merenda con regueifa, na que José e Manolo Paxareiro sacan todo o seu inxenio para facer coplas alusivas aos demais e rirse xuntos. A miña benche da manda foi da parroquia de Cuiro, onde remecen as papas cargallas dun cabaduiro. Si te parece, Manolo, é permiso dos señores, partiremos la regueifa e nombramos partidores. Nombremos os partidores e tamén a bailadora. Pareceme que é boa Trina, que é unha boa señora. As regueifas que antes facían nas bodas eran así, cheas de humor e de retranca, e as coplas podían durar horas antes de facer o baile co bolo como celebración e agradecemento e partilo despois para comelo entre todos os presentes. Bravo, Trina, que non che caiu bo. Bravo, Trina, bravo. É normal, Veña, partilo a regueifa. Para José o Ouleiro, Manolo do Carracho, Francisca de Falván, Trina de Camaño, María Sendón, Lola do Fieliño, Manola, Benjamina, a señora María de Candiña, Manolo Paxareiro e María ou Dominga e Manuela do Cantariño. Para todos eles, xuntarse para cantar, tocar a pandeireta e bailar non é só un intento de manter vivas as súas tradicións, senón un xeito de divertirse, igual que o era hai anos. Porque entre aquela maneira de vivir e a que temos hoxe, hai un fío que aínda non rompeu a pesar de todos os cambios: a música. Ai, que maravilha delas, ai, que maravilha delas, ai, que manada de mozas, se fuera capitán delas. Un instrumento tan sinxelo como parece a pandeireta pode soar de moitas maneiras diferentes, case tantas como mal sa toquen. E o xeito que lle dan os tocadores varía moito segundo a zona na que vivan. Na parroquia de Arcos, en Mazaricos, conservan un xeito de tocar e cantar moi deles que apenas variou no tempo. É tanta a súa riqueza musical que dentro da mesma parroquia cada aldea ten a súa propia maneira de repenicar.
Manter a música tradicional pois viva a 100%, aí a temos. Consérvase, digamos que moi ben a tradición e sobre todo estas mulleres que xa son das últimas que mamaron que eran as ruadas, as fouleadas, como se chaman aquí. O meu era bailar. As foliadas íbamos para... Eram nas canheiras em cima dos tochos. Eu fui uma filhas. Dava muito gosto, De rapazes que tinham... Do património florestal do Estado, que se chamava daqueles tempos. Pois, para moita xente foi salir e poder comprar uns zapatos. Para moita xente o idei foi poder comprar uns zapatos que se non andábase con socos sempre. E dixen, bueno, pois eu vou cando as outras do lugar, cando as veciñas, que era maior que a min, a Francisca, outras compañeiras máis, eu vou cando elas a plantar pinos ao Pedral. Pero, meu filho, vou eu que vas aquí na casa. Só na casa, onde non faltei eu tampouco. E fui con 13 anos, menos mal que as miñas veciñas tiñan moita paciencia comigo, que non me daba levantado da cama, porque salíamos ás 5 da mañán. E levábamos as pandeiretas e deixábamos escondidas así dentro dun prado. E cando viñamos, collíamolas, e ali os que sabían tocar ben, pois a tocar e a cantar, e os outros todos a bailar. Iso é que viñamos de traballar, Pero nós tiñamos aquela ilusión e xuntámonos, incluso collían mozo de afectivo, que moitas casáronse cos mozos que collían ali, e pasámoslo, daquela pasámoslo moi ben. Logo parábamos no camiño e a miña baila festa e todos mollados. E cos socos cheos de terra, porque non había botas de goma daquela ainda por aquí, non se conocían as botas de goma. E cando viñamos do monte, puñámonos aí en cima dunha parede e cantareas unhas ás outras, bueno, a ver que era o que máis podía. E dicíamos nós, ai, pois ganamos nós. Dicíamoslo nós, non sabíamos se ganábamos ou se non, pero... E viña a cantar unhas ás outras, botar cantareas unhas ás outras. Pero cantareas, non dicir... E así se pasaba a vida. Adiós, ramito de oliva, mucho trabajo me cuesta darte la despedida. Ay, la, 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 la. Esta é a nosa casa. Aquí foi onde eu acabei de criar os meus fillos. 8. E teños todos. Agora non é nada mulher, pero cando eu era rapaza, cando éramos mozos, tiñamos foliadas, como lle chamábamos, bailes. Se fora dos meus 20 anos, cantaba. Son a xente que se apuntan a todo, apúntanse, bueno, a un bombardeo se fai falta. Sempre ca alegría que teñen e ca felicidade que lle dan a xente só coa maneira de tocar. Todo por oído, porque nós outra partitura non tiñamos, Gústame, xa me gustou sempre, porque de nova pois non me poden divertir como é debido, porque había que traballar, e agora pois sí, mente que podo vou. ¿Por qué no ves para adentro? ¿Por qué no ves para adentro? O non te da confianza, o non te quere dentro. O non te quere dentro. Ay, la, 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 la. Ay, la, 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 la. Ay, la, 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 la. Vou a dar la despedida, vou a dar la despedida. No era una pandeireta, na esquina máis de riba. Na esquina máis de riba. Ay, la, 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 la. Ay, la, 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 la. Ay, la, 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 la. Hola, buenos días. Os 10 anos fun aprender a coser. Pois antes, se queríamos ter un pezo cando éramos mozas, pois tiñamos que ir. Por unha peceta íbamos a mandar ali todo o día, pero tamén era mantido, non? Pois iba polas casas a donde me chamaban, coa máquina a cabeza, e cando chovía ainda tiña que levar paraguas ou un pano dos ombros
para me tapar. E depois, se cadra o sábado, a mais o domingo. E os outros dias, pois havia que ir às covinhas, a plantar pinos, a forestal. E íbamos a trabalhar. A mim ensinaram-me a amendar. Contrataram-me por 2 anos para aprender. Eu disse, não, eu com a máquina e a cabeça não ando. Empeçaram-me a chamar pelas casas e eu disse, não, eu não vou. Vai, mulher, vai, não vou, não. Eu colho e marcho para o Pedregel, plantar pinos. Eu fui para o Pedregel plantar pinos às covinhas. Isto foi no ano 62, 63, e hasta 64, que durou a plantación esta.